O PSDG-PSOE do Barbanza une forzas ante a instalación de Altri. Secunda así a mobilización de Mañá na Pobra, asegurando que esta nova celulosa destruirá o río Ulla e a ría da Arousa. A concentración contra Altri Mañá na Pobra suma unha nova parte participante. O PSDG do Barbanza únese á mobilización para defender a ría de Arousa e o río Ulla. Así o anunciaron hoxe os responsables socialistas da comarca que se sumaron á oposición contra a multinacional portuguesa. Un dos argumentos defendidos polo partido é a contaminación do río Texo que xa levou a cabo Altri no seu país natal e polo que tivo que acudir a Galicia. Unha instalación que, se a Galicia lle pode afectar a Barbanza, para a Barbanza pode ser algo vital e vou explicar por qué. Esta empresa ven de ser estos últimos meses atrás denunciada polo país veciño, por Portugal, por contaminar o río Tajo. Se esa contaminación se traslada a nós aquí ao río Ulla, como digo, para o Barbanza pode ser vital para o tecido empresarial e para a vida de todos nós. Temos que recordar que o abastecemento do marxe dereito da ría da Arousa, dos concellos de Padrón, de Dodro, de Rianxo, de Boiro, da Pobra, de Ribeira e no futuro tamén de Porto do Son, se abastece. Afirma Ruiz que esta contaminación afectaría ademais do consumo de auga a un dos motores económicos da zona, o sector conserveiro. Pero non só para o consumo humano, sino que todas as empresas, e sobre todo as empresas conserveiras que tanta presencia teñen en esta beira da ría da Arousa, con conservas en Rianxo, con conservas en Boiro, con conservas na Pobra, con conservas en Ribeira, que todas no seu conxunto forman un tecido empresarial importantísimo a nivel mundial na fabricación de conservas de peixe, necesitan da auga para levar a cabo a súa labor. E non só as conservas, os socialistas poñen o foco en todo o sector do mar. O marisqueo, a pesca ou a acuicultura veríanse afectados polos vertidos de Altri ao río Ulla. Generacionalmente, desde fai moitos anos, vivimos de cara e por e para o mar. Dependemos do mar para a nosa subsistencia, non só a nivel productivo os acuicultores, os mariscadores, os pescadores, non. Todo o tecido empresarial da comarca do Barbanza vive gracias á explotación do mar, co cual é por iso que digo que se para Galicia pode ser unha fenda, para o Barbanza pode ser vital. Un dos requerimentos da Xunta ao Goberno Central son 250 millóns de euros para o funcionamento de Altri. Dende os socialistas do Barbanza aseguran que aínda se dende Madrid non se aproba este orzamento, existe a posibilidade de que a propia multinacional achegue ese importe. Non se descarta que non reciban ningún tipo de financiamento e que decidan instalarse igualmente. E contra iso tamén é o que temos que manifestarnos. Non pode ser, estános a decir que depende de que consigan fondos europeos para que podan sacar adiante este proxecto empresarial, pero ninguén di que de non conseguir estes fondos isto non se vai a poñer en marcha. E contra isto tamén nos manifestamos, o sea, non pode ser que se abra a posibilidade de que esta empresa se instale ás beiras da río Ulla. Non pode ser de ninguna das maneiras, independientemente de que reciba ou non reciba fondos, independientemente de que reciba ou non reciba fondos. Porque, repito, cabe a posibilidade de que a propia empresa financie autónomamente esta instalación se dispón de todos os permisos para poder facelo.